Benvidos a Tipos de Barrio, a sección onde analizamos os rótulos que lle dan carácter ás cidades. Comezamos con Vidriería Coruñesa, que ten dúas tipografías. Arriba vemos que temos unha Helvética e abaixo unha Century Expanded. Esta é unha combinación clásica nas duplas tipográficas, unha sans serif e outra serif, e neste caso dá información e a parte queda elegante. Creo que hai un punto de seriedade con este tipo de serifa en mayúscula, pero con estilo. E ademais o azul Coruña e as ondas transmiten como unha ligazón ca cidade. Seguimos con Café Bar o Lacón. A tipografía de Café Bar é unha sans serif grotesca e condensada que sobre todo sirve para informar. E a tipografía de Olacón podría ser unha Expresa TS pero con algúns cambios. As cores teñen contraste e buscan ese algo chamativo e ademais a tipografía é como setentera e seguramente moi moderna no momento que se fixo. Ademais a composición non é cuadriculada o que lle dá algo de carácter. A seguinte é a Tintorería Lavandería Vizcaya. A tipografía é unha Impact e no caso de Vizcaya parece que está un pouco estirada. A intención deste diseño é encher todo o ancho do rótulo e chamar a atención, e iso Impact faino moi ben. Ademais as cores teñen un contraste moi agresivo e iso fai que chame a atención e que se lea ben por outro lado. Seguimos con Luz Hogar. Esta tipografía en concreto é unha 20th Century Pro Ultra Bold, unha sans serif bastante chula. O que me gusta é que ten forma de póster, informa de maneira clara cas palabras, ten un debuxo que di de que vai o negocio e creo que isto xoga moitos puntos a seu favor. E ademais as letras están en vermello sobre fondo blanco, o que fai que chame a atención por un lado e teña boa lexibilidade por outro. E ademais usa minúsculas, o que lle dá ese punto de cercanía. E vamos con Muebles El Modelo, que ten o seu punto moderno tanto polo tipo de rótulo como pola tipografía, que é unha Bank Gothic, pero a vez é unha tipo angulosa que transmite seriedade dentro do código do moderno que podía ser nos 70 ou 80. E vémonos no seguinte Tipos de Barrio. Dalle a like para a seguinte parte.